Saúdos, como están? Poida, que vostedes non o noten aínda, pero a crise rematou. Dixo o presidente de Telefónica que hoxe visitou Santiago para presentar o informe España emprende e exporta no marco do Consello Empresarial para a Competitividade. César Alier, tamos hoxe convencido de que no noso país están entrando cartos e asegurou que o incremento da nosa productividade xa é un feito que nada ten que ver ca rebaixa dos custos salariais. O empresario tamén cree que o paro está relacionado co aumento da poboación activa en España. La crisis ha acabado, sí, sí, claramente. Hombre, claramente, sí, sí. Ya estamos en el tercer trimestre, el PIB ha crecido y en el cuarto trimestre va a crecer más. Ya no quiere, vas a crecer en torno al 1%, quiere decir, con la crisis se ha pasado. Así detalla antes amosaba o presidente de Telefónica, César Alierta, que hoxe visitou Santiago para presentar o documento España Emprende e Exporta do Consello Empresarial para a Competitividade. O ente que preside agrupa as 15 maiores empresas do noso país, o que supón o 35% do Producto Interior Bruto. No informe, o Consello asegura que o noso país xa tocou fondo e que 2014 será un ano de crecemento. Segundo Alierta, existen factores de fortaleza financiera que pasaron desapercibidos e que, aínda que España continúa a ter problemas, a maioría están a piques de solucionarse. Con respecto ao paro xuvenil, o presidente do Consello Empresarial para a Competitividade cree que a clave está na formación profesional e destaca que a maioría dos parados novos non contan con estudos. Alierta, ademais, resta lle importancia a emigración da nosa xuventude. Se habla moito, os jovens se van. Cando uno mira o saldo, por exemplo, e non me acuerdo exactamente das cifras da emigración de titulados universitarios españoles, entre os que van e volven, as cifras estamos hablando de miles, non estamos hablando de decenas de miles, quere dicir. E esa é a realidade dos números, quere dicir. E despois, cando uno mira, por exemplo, a tasa de paro dos titulados universitarios españoles e lo compara con a media europea, a tasa de paro dos titulados universitarios españoles é inferior á media europea. Aproximadamente, a tasa de paro dos titulados universitarios españoles é 25% e a tasa media da Unión Europea é 35%. Alierta salientou o aumento da competitividade da economía española que dixo vai máis unido ao incremento da productividade que a rebaixa dos custos salariais. O presidente de Telefónica cree que o sector privado fixe un esforzo tremendo e agora toca as administracións públicas. Para Alierta é clave salientar que España conta ca vantaxe de que o seu mercado natural é de 1.000 millóns de habitantes entre Europa e Latinoamérica. Pois, mentre César Alierta dá por rematada a crise económica, o Concello pon en marcha unha nova edición, a segunda da súa Feira do Emprego, agora rebautizada como Foro da Intermediación e o Emprego. A cita será os días 28 e 29 de novembro e desta vez incluirá máis actividades de formación para os que están buscando un posto de traballo. O Palacio de Congresos acollerá os próximos días 28 e 29 de novembro a segunda edición do Foro de Intermediación e Emprego, unha cita que o Concello quixo reinventar para facela máis útil para os que buscan un posto de traballo. Para iso, a feira non será únicamente un lugar no que deixar os currículos, senón que tamén acollerá numerosas actividades formativas, desde obradoiros de escaparatismo e coctelería a cursos sobre as redes sociais ou manipulación de alimentos, todo para mellorar a preparación dos demandantes de emprego. Algo máis que aquello de tener, pues, entregar un currículum ou a sensación de, bueno, vou a ver se tengo suerte e encuentro algo. Queríamos que se fuera para casa con a sensación de que esa jornada ha sido moi positiva para ellos, que se han puesto en contacto con empresas, pero que, además, se lo querían, han conseguido acreditarse en alguna formación, apuntarse en algún seminario ou participar en alguna de las charlas. Ademais, os tradicionais stands de outras feiras van ser substituídas polas chamadas sillas, uns espazos nos que as empresas informarán os demandantes de emprego dun xeito máis personalizado. Cada isla será unha empresa e o que se hará previamente é se abrirán como unha convocatoria de los puestos de trabajo que busca habitualmente esas empresas, los perfiles que buscan, e a través de las inscripciones que se hayan realizado en esas búsquedas se crearán unhas citas en forma de café con la empresa, un poco más distendido, en lo que más o menos calculamos que unas 8 personas por turno, calculamos que será cada hora, habrá una presentación de esa empresa que durará unos 15 minutos, tomando un café con la persona que haya elegido la empresa para desplazarse allí. No foro tamén estarán representadas a Axencia Local de Colocación e as entidades do Pacto Local polo Emprego. Os organizadores prevén que na feira participen unhas 60 empresas de diversos sectores e unhas 4.000 persoas.
a asistencia é de balde, pero haberá que inscribirse previamente para participar nos cursos e obradoiros ou nas presentacións de empresas. Toda a información estará disponible a finais desta semana na web www.axencialocaldecolocación.org. Por certo, que nesa rolda de prensa Reyes Leis foi preguntada polas últimas declaracións do alcalde de Vigo en relación á política aeroportuaria. Abel Caballero cree que Peinador perde usuarios por culpa da Xunta e das súas axudas ao aeroporto de Lavacolla, que cualifica de ilegais. A concelleira compostela de Turismo respondelle lembrando cales son as características da terminal de Santiago. Que Caballero ten unha idea de da política local moi diferente. Creo que lle gusta pues, fomentar esa sensación en Vigo de que se está facendo algo contra Vigo, que non é para nada así. Cada un traballamos para defender o noso, pero creo que non hai máis dato que darlle a Caballero que os desvíos que houve a semana pasada por mal tempo a Santiago. 7 desvíos en unha semana. Creo que é máis que significativo do cal é a situación dos aeroportos en Galicia. ¿No? O sea, a realidade é que hai un aeroporto que ten as capacidades de que se despegue e aterre con todas as características medioambientais, meteorolóxicas adversas, bueno, hai outros que non. E volvemos a falar de asuntos relacionados co emprego, porque a Universidade de Santiago fixou xa entrega dos premios do seu concurso de ideas empresariais innovadoras. Foron máis de 400 as propostas que chegaron ao certame, entre elas destacaron as que tiñan unha presenza activa das mulleres. Un ano máis, a Universidade de Santiago quixo premiar a innovación e o emprendemento a través do seu concurso de ideas empresariais innovadoras. Con 600 euros cada unha, foron galardonadas 5 empresas adicadas a distintos sectores como a terapia celular veterinaria ou a diagnose de virus en cultivos. O acto de entrega dos premios estivo presidido polo reitor da USC, Juan Casares Long, e contou tamén ca presenza da secretaria xeral de Igualdade. Susana López Abella quixo salientar a importancia deste certame que xa chegou a súa 13ª edición e que premia o papel activo das mulleres neste tipo de iniciativas. Decir que dende a Secretaría Xeral de Igualdade agradecemos, ademais, que un dos criterios de valoración dos proxectos fora ter en conta a presencia das políticas de igualdade. O éxito desta edición estivo marcado polo número de ideas presentadas que ascenderon a 404, 64,4% foron presentadas por mulleres e o 35,6% por homes. En canto a vinculación universitaria, dos e das candidatas e candidatos, máis de 73% son estudiantes. Os premiados son Tasted Lab, unha empresa dedicada a estudos sensoriais, Miss the Lab, centrada na producción de coleccións de preparados microscópicos para o seu uso como material didáctico, e ademais foi distinguido o Servizo de Terapia Celular Veterinaria con tratamentos individualizados con células NAI e outros produtos de medicina regenerativa ou a diagnose rápida de patóxenos en cultivos para agricultores. Por último, tamén foi premiada a elaboración de emulsións silicónicas para a Administración Vaxinal de Fármacos. Mais cousas, o BNG cree que as inundacións registradas nos últimos días en Compostela non teñen que ver únicamente ca enorme cantidade de chuvia caída en pouco tempo, senón tamén co desleixo do goberno local e que, segundo os nacionalistas, o executivo do PP non levou a cabo os labores de mantemento que debía para ter os sumidoiros libres de follas. Ademais, o Bloque pide que se estuden outras medidas, como a ampliación das tuberías de pluviais en determinados puntos da cidade como Pelamios. Choveu moito en pouco tempo, pero iso non xustifica as repetidas inundacións en varios puntos da cidade nos últimos días. É o que creo BNG que acusa o goberno local de non facer todo o necesario para evitar os asolagamentos. E cremos que non se está a facer todo o mantemento que se debera. Sobre todo se temos en conta os antecedentes históricos e os antecedentes pois, das últimas semanas, se temos en conta o tipo de árbores que hai nesa zona, en concreto no caso de Pelamios, e se temos en conta as previsións que xa facía Meteo Galicia ao principio da semana. Ademais, Rubén Cela acusa o PP de facer caso omiso do documento que recibiu de Elvira Cienfuegos durante o traspaso de poderes, no que a concelleira nacionalista advertía da necesidade de adoptar medidas para evitar posibles inundacións no barrio de Pelamios. Un documento que está datado de 27 de xuño do ano 2011. Bueno, o punto número 5 daquel documento decía, leo textualmente, outro compromiso adquirido é adoptar unha solución para evitar as inundacións na Rúa dos Pelamios. Unha das posíveis solucións é abrir novas bocas de sumidoiro a xeito de boca de buzón
para evitar que auga se acumule na parte baixa da rúa e entre nas vivendas. O voceiro do BNG asegura que hai un gran malestar entre os veciños de varios puntos da cidade non só polas inundacións, senón tamén pola falta de comunicación co goberno local. Cela tamén lle pide ao Executivo que lle preste unha maior atención á limpeza dos sumidoiros nos puntos máis conflictivos da cidade para evitar novos asolagamentos e para que non teñan que ser os propios residentes os que se encarguen de retirar as follas que obstruen as tuberías. E todo isto no día no que coñecíamos unha noticia do máis chamativa. A Policía Nacional detivo en Santiago pasado día 2 a un home duns 70 anos por intentar contratar un sicario para asasinar a unha xuiza. O individuo quería acabar ca vida da maxistrada que o enviara a prisión por ter intentado matar a súa muller. Iso aconteceu en agosto, cando o home entrou na súa casa e intentou matar a súa parella cunha escopeta que lle fallou. A xuiza que instruiu a causa decretou o seu inmediato ingreso en prisión. A súa saída da cárcere, o individuo ideou o plan de contratar a unha terceira persoa para vingarse da xuiza. En outubro publicou varios anuncios na prensa nos que relataba que lle pagaría 6.000 euros a unha persoa que fixera un traballo especial para él. O home recibiu unhas 600 chamadas de resposta a este anuncio. A policía acabou no detendo e o home xa tivo que declarar ante o xuiz de Garda, foi posto en liberdade con cargos e ca prohibición expresa de residir na mesma localidade que a súa exmuller. Cambiamos de rexistro para irmonos agora á Cidade da Cultura. O Complexo do Gaiar recibiu esta tarde a visita da escritora Nélida Piñón, que estivo acompañada polo conselleiro de Cultura Xesús Vázquez. A escritora puido coñecer os distintos espazos artísticos da Cidade da Cultura. Entre eles, Nélida Piñón achegouse á Biblioteca de Galicia e ali asinou exemplares da súa obra. Tamén visitou a exposición Orinoco, que fai un homenaxe á tradición cultural das 12 etnias que habitan no Amazonas venezolán. No percorrido, a autora estivo acompañada polo conselleiro Xesús Vázquez, o secretario xeral de Cultura Anxo Lorenzo, o secretario xeral de Política Lingüística Valentín García e a directora xerente da Cidade da Cultura Beatriz González Doroño. Aínda que é brasileira, Nélida Piñón ten as súas orixes en Galicia e, de feito, no ano 2005 foi nomeada filla adoptiva do Concello Pontevedrés de Cotobade. Nese mesmo ano, recibiu o Príncipe de Asturias das Letras. Ademais, foi a primeira muller en presidir unha Academia da Lingua, a brasileira, no ano 1996. O vindeiro día 20 celebra o Día Internacional dos Dereitos do Neno e para conmemoralo, o Concello vai organizar unha gran festa o sábado no Palacio de Congresos, con obradoiros, hinchables e moitas actividades. Pero, sen dúbida, o prato forte será o considerado como un auténtico fenómeno entre os máis pequenos, os cantajuegos. O Palacio de Congresos acollera o vindeiro sábado unha gran festa con motivo do Día Internacional dos Dereitos do Neno, que se conmemora o 20 de novembro. Dende as 4 da tarde ata as 8 e media, os que se acheguen ao recinto de San Lázaro poderán desfrutar de obradoiros, de hinchables e de dúcias de xogos. Ademais, haberá mesas informativas con información das asociacións que traballan directamente con rapaces. Pero, sen dúbida, a estrela da tarde será a dobre actuación de Cantajuego, que presenta o seu novo espectáculo A Divertirse. Xa o día 20, a celebración do Día do Neno continuará no Concello cun pleno extraordinario protagonizado polos máis pequenos. O pleno conmemorativo será tamén ese próximo 20 de novembro ás 11:30 e será, serán recibidos os nenos dos colexios Manuel Peleteiro e La Salle polo alcalde e diversos membros da corporación e daráselle a oportunidade de manifestar cales son as súas preocupacións a través dun manifesto no que se incida especialmente neses dereitos do neno e da nena, que se traballará previamente nas aulas, coa colaboración de UNICEF, que gustaríame reiterar ese agradecemento tamén, para promover esta actividade que ano tras ano achega os máis cativos o Pazo de Raxoi nun día tan especial como este. Por certo, que as actividades do sábado son de balde, excepto o concerto de Cantajuego. Hai 3.000 localidades das que xa se venderon o 85%. Os prezos van dos 18 aos 24 euros, dependendo da situación da butaca. E mañá, norteamericana afincada en Francia, Madeleine Peyrou será encargada de inaugurar a nova etapa do Auditorio de Nova Galicia Banco, que foi cedido ao Concello hai un mes. A estrela internacional do jazz está en Santiago para presentar o seu novo disco de Blue Room no marco do programa Sons 13. Hoxe compartimos minutos cos medios de comunicación para falar da súa carreira e do seu concerto de mañá.
Tras moitos meses pechado, o auditorio de Nova Galicia Banco volve a abrir mañá as súas portas grazas ao convenio asinado entre a entidade e o Concello. Farao cunha proposta do máis interesante, o concerto de Madeleine Peirú, enmarcado no programa Sons 13. A artista nacida en Estados Unidos, pero afincada en París, é un dos referentes do jazz e do folk e volve a Compostela para presentar o seu disco de Blue Room. Pero no concerto de mañá, a cantante de Georgia fará tamén un repaso aos grandes clásicos de sempre. Tomorrow we're playing music from the new record, from the Blue Room record. We're also playing songs that we have played. Mañá imos presentar o noso novo álbum Blue Room, pero tamén imos tocar algúns das cancións de discos anteriores. Fixemos algúns arranxos novos para, digamos, presentar unha visión conxunta de toda a discografía do traballo que temos feito e tamén para presentar unha visión de unha revisión da música americana. To review that American music, I think, because the record I think was trying to do that. O concerto será ás 9 da noite, as entradas están á venda nas canles dixitais de sempre e na billeteira do Teatro Principal. Mañá, a partir das 7 da tarde, tamén se poderán mercar no auditorio da Rúa do Preguntoiro. Os prezos das entradas van dende os 22 aos 25 euros. Pois anoten aínda outras suxestións pro seu tempo libre que xa achegamos na nosa axenda cultural. Imos coñecer agora cales son as previsións do tempo para os vindeiros días. Contánolo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia quedará mañá nunha situación intermedia entre un anticiclón e unha fronte. Os ceos estarán pouco anubrados ou despexados no sur da comunidade, mentres que no norte haberá chuvias febles. O vento será frouxo do norte e as temperaturas non cambiarán. Para o mércores agárdanse ceos despexados en xeral, con algunhas nubes de estancamento no terzo norte. As temperaturas baixarán e os ventos serán moderados do nordés. Nos xoves os ceos estarán pouco anubrados, agás no norte, onde haberá chuvias febles. As temperaturas mínimas baixarán lixeiramente, mentres que as máximas non terán cambios significativos. O vento será do nordés frouxo. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados, pero non se agardan chuvias. Os ventos serán frouxos do nordés e as temperaturas manteránse sen cambios significativos. No mércores os ceos estarán despexados e os ventos serán moderados do nordés. As temperaturas mínimas baixarán ata quedar en 9 graos e as máximas manteránse sen cambios. Para os xoves agárdanse ceos despexados pola mañá e con intervalos anubrados pola tarde. Os ventos serán moderados do nordés e as temperaturas baixarán. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron as novas doxe, non se movan que regresamos nun minuto co Preguntoiro.